Que tal, saúdos, moi boa noite, benvidos a VIAV. Chegan a estas eleccións no momento máis delicado da súa historia. A crise económica desdibuxou a socialdemocracia como alternativa política e por vez primeira compiten cunha forza poderosa pola esquerda que, segundo as sondaxes, aquí en Galicia pode converterse na alternativa progresista máis votada. A súa cara para estas eleccións non é nova, pero lle gañou as primarias a vella guardia retirada desta volta da campaña política. A VIAV recibe esta noite a Xaquín Fernández Leiceaga, candidato do PSDG a presidencia da Xunta. O voto ten que ser un voto no Partido Socialista. Ese é o voto de rebeldía nestes momentos. De rebeldía contra o Partido Popular, pero de rebeldía tamén contra un statu quo. El cambio es urgente en Galicia y de que solo el Partido Socialista está en condiciones de liderar con eficacia ese cambio. Por tanto, yo creo que los resultados están abiertos, es posible construir una mayoría. E efectivamente, temos moita capacidade, porque temos moita xente posible para esos postos. Xaquín Fernández Leiceaga, moi boa noite. Hola, moi moi boa prazer noite. telo de novo aquí polo plato de VIAV. Quen vai Gracias. ser o próximo presidente da Xunta de Galicia e con que apoios? Bueno, espero que os cidadáns me den a oportunidade de selo. Intentarei chegar a presidencia da Xunta cos votos do meu partido, sin duda, e despois, se é necesario, buscando con outras forzas que compartan o fundamental do meu proxecto político, do noso proxecto político. Se é necesario, hai algunha alternativa seria? Bueno, veremos que pasa despois do 25 de setembro, non? Eu creo que hai forzas políticas que estiveron durante estes anos na oposición ao Partido Popular e que son as forzas as que eu chamaría en todo caso para intentar conformar unha alternativa. Eso é o fundamental, oposición ao Partido Popular? O fundamental é porse de acordo sobre un programa de goberno estable e que nos permita durante 4 anos cambiar o rumbo de Galicia, non? Pero como nós presentamos un proxecto alternativo ao Partido Popular, pois sin dúbida que o Partido Popular non vai ser posible. Bueno, os vai compartir esa conversa tamén con Domingo Sampedro, compañero de Galicia, moi boa noite. Bueno, que percepción teñen nestes días que levan de campaña? Vostede candidato dende hai relativamente pouco tempo, despois dese proceso de primarias. Eu non sei se teñen, sabemos que non se poden publicar, pero se teñen enquisas internas. As que se teñen publicado ato de agora falan de que vai haber sorpaso, é certo que vaticinaron xa noutros procesos electorais que non se consumou. Teñen enquisas internas? Nos creemos que non vai haber sorpaso. Consideramos que xa había no mes de xuño en España un vaticinio similar e despois os electores colocaron a cada un no seu sitio. Nos creemos que para que haxa cambio político en Galicia o Partido Socialista ten que ser alternativa. Si non, o cambio, eu non diría que é imposible, pero moitísimo máis difícil. Pero que quere decir exactamente con esta frase? Que apareceu na súa campaña nos últimos días. Isto pasa porque o PSDG sexa a segunda forza? Outro día eu creo que o explicaba con bastante claridade o presidente Touriño nun almorzo informativo que houve en Santiago de Compostela. Cando en Galicia os cidadáns ven ao Partido Socialista con capacidade para ser alternativa, vólcanse e hai cambio. Cando non o ven así, é moito máis difícil o cambio. Por tanto, o cambio pasa porque o Partido Socialista sexa quen lidera a alternativa. Claro, pero non é unha comparación un pouco envenenada. Touriño falaba dun PSDG, falaba dun Partido Socialista nunha época completamente diferente, non tiña ningunha alternativa, ningunha competencia pola súa esquerda nestes momentos. Está vostede segura de que eso era así? Porque houve, en fin, en dúas ocasións en que o Bloque Nacionalista Galego quedou por diante do Partido Socialista. Cando Touriño foi presidente da Xunta, creo que nesa campaña non había dúbidas, non? Justamente por eso foi presidente. É dicir, eso é o que quere dicir o presidente Touriño. Cando o Partido Socialista se configura diante dos cidadáns como unha alternativa segura para o cambio, é máis fácil que haxe ese cambio. Pois eu creo que eso é o que vai ocurrir agora. Sí, no, creo que nós vamos a ser capaces de xenerar esa confianza e, por tanto, haberá un cambio a partir do 25 de setembro. Pero é consciente de que con este discurso introduce moitas dúbidas sobre outra combinación posible, no caso de que o sorpaso se concretara. Dá a sensación de que vostede non confiaría nun goberno alternativo presidido por alguén que non fora o PSDG. Eu a día de hoxe non contemplo a posibilidade de que eso suceda, e, por tanto, non son capaz de situarme nese escenario. Veremos xa o que pasa a partir do 25 de setembro, pero
neste momento, o escenario que contemplo é que non sexamos a segunda forza, teñamos forza suficiente como para liderar ese cambio e haxa a posibilidade de chegar a un acordo con outras forzas políticas que, según os sondeos, iban a estar no Parlamento. Pero que non contemple ese escenario, perdóname que insista, que significa exactamente? Que ese automatismo no que parece que estaban hai un tempo xa non existe? Que non vai haber un goberno alternativo ao Partido Popular a calquer precio? Que non entendo a pregunta. Claro, non entendo que novedade supón a pregunta, porque xa contestei varias veces. Introduce dúbidas sobre un goberno presidido por alguén que non sexa o PSDG. Eu creo que o goberno do cambio vai no presidir o PSDG. Non teño ninguna dúbida sobre eso. E nese sentido, eu quero dicirle aos cidadáns que nós, nese caso, vamos a ser a garantía do cambio, porque vamos a presidir ese goberno e vamos a ser capaces de chegar a acordos con outras forzas políticas. Pero supoño que ten un discurso alternativo preparado. Veremos o 25 de setembro o que pasa, non? O futuro non está escrito, non está escrito en ningún sentido, nin polos sondeos, nin siquiera polas miñas expectativas, pero en todo caso veremos que pasa. Bueno, pois se o PSDG é segunda forza, supoño que a alternativa para arrebatarlle ao Partido Popular a presidencia da Xunta é ter enfrente unha alternativa sólida, non somente polo que compete o PSDG, sino os posibles socios que formarían parte dese goberno. Ten solidez suficiente nestes momentos esa alternativa? Nestes momentos non, porque nestes momentos estamos no momento da competición por recabar o voto, digamos, da xente de Galicia e temos que expresar a nosa oferta política tal como é, con a súa integridade e, por tanto, é eso que lle estamos expresando aos cidadáns. A alternativa hai que configurala a partir do 25 de setembro, non antes. Antes non ten ningún sentido. Pero, se me pregunta, digamos, se podo reformular a pregunta no sentido, se polo que estou vendo na campaña vai haber algún impedimento serio para que eso poida suceder, a día de hoxe non o vexo. Non vexo que existan cuestións que están na xenda política, no debate público de intensidade suficiente como para decir vai ser imposible que pactemos. Non vexo isto. Ahora, teremos que sentarnos, teremos que ver os programas de cada un, que máis ou menos os coñecemos, pero cales son as prioridades que cada forza política plantea, tenemos que ver os recursos con que contamos e axustar, digamos, os recursos ás prioridades, non? Ese será o traballo por facer. Domingo San Pedro. Moi boa, señor Liceaga. A min gustaríame, ao fío do que lle plantexaba Fernanda, preguntarlle máis directamente de por que non pode haber ese cambio se o lidera un partido como é En Marea, cando sí ocurriu ese cambio nas cidades, por exemplo, de Santiago da Coruña en Ferrol, é dicir, douse a situación en que esa coalición avalada por Podemos sí foi a forza alternativa ao Partido Popular nesas cidades e conseguiu plasmarse en goberno, porque non podería ocurrir algo así a nivel de toda Galicia? Fíxese vostede, tamén ocurriu en Galicia previamente que o Bloque Nacionalista Galego chegou á alcaldía de diversas cidades, ainda hoxe ten a alcaldía de Pontevedra, con apoios desde o Partido Socialista en algúns casos para obter esas alcaldías, e, sin embargo, nunca ocurreu unha comunidade autónoma. E voulle dar outro dato. Tampouco ocurriu en ninguna comunidade autónoma española que partidos parecidos ao que hoxe é En Marea quedaran por diante do Partido Socialista. En fin, de momento o que vemos é que hai presidentes socialistas en moitas comunidades que buscan apoios, ás veces á dereita, ás veces á esquerda, ás veces á dereita e á esquerda, que consiguen estos apoios e que están gobernando. Eu creo que iso é o que vai suceder en Galicia. Hoxe na Voz, nesa entrevista que publica o xornal, recoñece que En Marea é un partido que necesita madurar, creo que textualmente o que di. Nun momento económico, político e social tan delicado como este, é prudente para vostede levar de compañeiro de viaxe a unha organización política que vostede cree que é inmadura? Bueno, non dixen que fora inmadura, sino que necesita madurar? Non, necesita madurar, entre outras razóns, porque é un partido que, en fin, que se crea, pois, non sei, unhas semanas antes da convocatoria electoral, non? Entón, de momento, é un partido que está aínda por fraguar completamente. Outra cuestión é que as exixencias do calendario obliguen a facer un proceso de consolidación destas forzas políticas moi rápido. Iso temos que velo despois das eleccións, en función dos resultados. A hora de formar un goberno, temos que ver o grado, digamos, de fortaleza que teñen estes partidos e a súa responsabilidade para responder a esta nova exixencia. Claro que gobernar Galicia é unha exixencia enorme, pero eu miro para as persoas que están no Partido Socialista, en primeiro lugar,
e, en segundo lugar, para as que están tanto en Marea como no Bloque Nacionalista Galego, e pregunto a mí mesmo, pode haber aí 5 ou 6 persoas que sexan conselleiros, no caso destas outras forzas, e que puedan levar con garantías esas consellerías? E eu digo que sí. Algúnas delas, pois, incluso, que forman parte de habituais participantes neste programa. Que está falando de Manuel Lago, por exemplo? Entre outros, non? Quero dicir, non me extrañaría nada. Manuel Lago, Gonzalo Caballero, temos algúns. Sobre todo tendo en conta quen forma a Xunta actual. É dicir, se comparamos os potenciais candidatos, desde logo do Partido Socialista, que teríamos para facer varios gobernos, pero tamén destas outras forzas, pois eu creo que sí. E a cuestión cal é? A cuestión é que todo eso frague nunha alternativa que teña unidade e estabilidade, que eu creo que esa é a clave. E iso pasa por facer unha negociación, digamos, moi precisa e moi concreta do programa de goberno, do calendario e das cantidades que van a ser aplicadas a cada un dos programas. E iso será unha exigencia despois das eleccións do 25 de setembro, pero non me parece imposible. Cousas peores vin facer. Gustanlle máis algúns dos candidatos de Mareu do Bloque que o propio candidato a presidencia da Xunta, Luís Villares, do que tamén di que ten pouca experiencia política? Non vou entrar nese xogo, que ten pouca experiencia política é unha evidencia, era xuiz hasta hai moi pouco tempo, pero non vou entrar nese xogo de empezar a xenerar, diríamos, divisións entre uns e outros. Ese é un problema que ten ese partido, e se o candidato non me meto. Que opinión ten dele? En calquer caso, políticamente falando, leva uns días compartindo escena política, digamos, con el. Tuve un trato moi limitado, porque ao final compartimos só 2 debates, non houve máis porque Feijóo non quixo, entón o trato é limitado. Pareceme unha persoa que ten posibilidades de mellorar sensibles posibilidades de mellorar, non porque o faga moi mal agora, sino porque vexo que é unha persoa intelixente que se adapta ben ás circunstancias e nese sentido que seguramente aprende moi rápido, pero pouco máis podo decir porque non teño moita capacidade para xuzgalo. Domingos? No caso de Luís Villares preguntamos o outro día por que el deixaba a carreira xudicial para entrar na política. No seu caso, que aínda me resulta máis chamativo porque tivo oportunidade xa na súa trayectoria política anterior de probar tanto o sabor doce como amargo da política, doulle vos momentos e momentos moi amargos. Gustaríame saber que motivo hai en que volvera de novo á primeira fila, se presentara ás primarias e deixara ese confort que tamén dá a vida universitaria. Seguramente o compromiso político e o gusto por esta actividade, que tamén teño e teño que recoñecer. Hai, por unha parte, o compromiso. Había unha oportunidade de facer algo que a mí me parecía de interese e que creía que eu podía facer, como é o de encabezar a candidatura do Partido Socialista á presidencia da Xunta. É un reto que non tivera antes, é un compromiso importante no plano personal, de responsabilidade tamén con todos os meus compañeros, sobre todo se te votan en primarias, porque a responsabilidade é con moita máis xente, neste caso con 7.000 militantes que participaron, tamén porque pensei que podía aportar algo neste momento. Eu creo que o Partido Socialista necesitaba entrar nun proceso de renovación e que eu podía participar nese proceso de renovación e facelo máis intenso. Por eso din o paso. Bueno, están sendo moi críticos ca política económica, social, ca política en xeral que está levando a cabo o Partido Popular, tanto no caso do noso país de Galicia como no conxunto do Estado, pero as cifras macro parece que avalan certas cousas, das cousas que teñen feito este partido político nos últimos anos. En Galicia, corríxame se me equivoco, e seguro que sabe mellor, a previsión é crecer un 3%. Que responsabilidade ten Feijóo nesa cifra? Pero é que está crecendo a economía española a unha cifra similar, non? Claro, pois neste caso que responsabilidade ten Rajoy? Non, claro, pero que está crecendo... Coinciden os dous partidos. Non, pero que está pasando, digamos, co crecimento económico? Houve unha caída moi forte de actividade en España hasta o ano, digamos, 2014, e a partir de aí empezamos nunha senda de recuperación. Por que hai esa recuperación? Primeiro, porque se recupera Europa no seu conxunto, porque os precios de enerxía se abaratan,
porque a prima de risco baixa sensiblemente e hai unha financiación máis fácil, digamos, porque hai factores do contexto que facilitan que isto suceda, pero tamén porque a economía rebota despois dunha caída tan potente. Entón, en Galicia se adapta a isto. Cal é o problema de Galicia e que é o que nos criticamos? Que se facemos a comparación longa, digamos, o balance do conxunto, Galicia se comportou moito peor en crecimento e en emprego, e que agora na recuperación tamén o está facendo peor que a media española. Se o estuvera facendo mellor, pois non teríamos demasiado que decir, pero está facendo peor. Por exemplo, en emprego, si España está recuperando, digamos, un certo nivel de emprego en relación co punto máis baixo da crise, Galicia está xusto na mitade desa recuperación. Por tanto, esa é a responsabilidade de Feijóo. Non é que se destruíra emprego durante a crise, senón que se estuviéramos na media española, destruiríamos 75.000 empregos. En Galicia destruímos casi o doble. E a que atribúe, a que políticas concretas do PPDG atribúe este comportamento do emprego? Eso xa me preguntaron outro día, e eu diría que é máis fruto da inacción. Digamos, cando se paraliza un concurso eólico por motivos ideolóxicos, digamos, e a continuación o novo concurso non dá lugar á xeneración de ningún megavatio, pero tampouco a ningún proxecto industrial alternativo, pois isto está paralizando a actividade económica. Cal é a cuestión? Pois que se paralizou o concurso eólico anterior, se perdeu unha oportunidade, porque en canto se dilataron os plazos, pois cambiaron as condicións do mercado enerxético, e, por tanto, as cousas cambiaron radicalmente. Por poñer un exemplo, cando existe unha política en relación cos bancos marisqueiros de non enfrentar o saneamento integral das rías, se se pechan os bancos da Ría de Arousa, pois se está perdendo emprego, necesariamente. Pois 500 empregos perdidos no sector marisqueiro, e así sucesivamente. O sea, que vostede cree que máis que malas políticas, o problema de Feijóo é a ausencia de políticas? Claro, non ser capaz de anticiparse os problemas e de correxilos. No ano 2009, podía facer referencia á herdanza recibida, pero que 8 anos despois, isto xa non funciona. 8 anos despois hai que decir, bueno, esta é a miña responsabilidade, isto é o que fun capaz de facer, non? Por poñer outro exemplo, todo o mundo sabía que as cuotas do sector lácteo iban a desaparecer cando fixeron, pero a Xunta de Galicia non puxo en marcha ninguna estrategia para evitar, digamos, que esa nova situación afectase as explotacións lácteas en Galicia, non? Bueno, esa é a súa responsabilidade, pero os resultados son os que estamos vendo. Domingos. Durante ao longo da campaña escoitámoslo facer unha serie de compromisos e facendo contas hai algunhas que é difícil que cadren. Fala de rescate para o sistema público do Hospital de Vigo, 100 millóns para sacar a concurso 4.000 prazas na educación e na sanidade, fala tamén de suprimir o copago para 650.000 pensionistas e incluso de restablecer a gratuidade dos libros de texto, que creo que está estimado en 65 millóns. Non, moito menos. 65 millóns sería o copago. Sería o copago, exactamente. Isto sería moito menos, sería do entorno de 20 millóns, sin ter en conta o que costa o modelo actual, porque co cal o coste neto é bastante inferior. Sumamos tendo un lado 65, 20, é dicir, como se poderían asumir estes compromisos sin tensionar, sin sobardar o teito de gasto e a vida conta tamén da limitación de recursos que ten agora mesmo a comunidade autónoma. Sí, hai que ter en conta o seguinte, estamos falando dunha legislatura, non? Non son os compromisos para facer no primeiro ano, que sería moi difícil encaixar todo eso, digamos, no primeiro exercicio. Entre outras cousas, porque algunhas das cifras supoñen que os planes están plenamente operativos e, por tanto, por exemplo, no caso do plan de emprego, necesitan de 3 anos para que este plenamente operativo, non? Hasta ese momento vai costar moito menos, non? E así sucesivamente, podíamos os 1.500 profesionais sanitarios, os 2.500 profesores, e no conxunto da legislatura tamén. Cal é o noso marco financiero, digamos? Nos creemos que a economía pode crecer en Galicia se se manteñen as condicións externas no entorno do 2,5-3% durante estes anos. Eso temos estimado que en termos de recaudación para a Xunta de Galicia, ben directamente nos seus tributos ou ben a través do sistema de financiación que temos hoxe, supón sobre 1.000 millóns de euros adicionais. Por tanto, temos esa referencia.
Temos pendente a revisión do plan de financiamento actual, que debía terse feito no ano 2014 e non se fixo. Aspiramos a que haxa por aí un incremento un pouco superior. Aspiramos a poder xestionar de forma máis eficaz, cal quere decir, non máis recursos, pero sí antes os fondos europeos do programa operativo 14-20, que de momento non se utilizan prácticamente nada, ¿no? E iso son importantes recursos da Xunta de Galicia, e despois aspiramos tamén a que a través da Axencia Tributaria poder combatir o fraude un pouco mellor, ¿no? Hai algunhas outras pequenas cousas que teñen que ver con recortes, digamos, en áreas de actuación que hoxe está tendo a Xunta de Galicia e que non son prioritarios, e, por tanto, con todo isto, creemos que esas cifras encaixan perfectamente. Non estamos facendo promesas que supoñan miles de millóns, ¿no? E, por certo, o Hospital de Vigo, que é quizás o compromiso que en sí mesmo supón unha cuantía superior, non debe computar o seu rescate no déficit. E, por tanto, non hai que apartalo, digamos, dese cómputo, non? E podemos discutir como facelo, pero... O Hospital de Vigo, hai ese compromiso de rescatalo, digamos, para o público, pero hai uns compromisos adquiridos cunha empresa privada tamén, que supoño que tamén está analizado convintemente, non? É que se trata de facelo a través de unha negociación, pero é que o Hospital de Vigo... Negociación ca empresa, nestes momentos. Sí, é que hai unha concesión. Claro. Os contratos hai que servilos, non? Digamos, non somos partidarios deso, pero tamén se poden renegociar, se poden negociar. De que se trata aquí? Vamos a ver, a Xunta ten un compromiso de pagar 42 millóns de euros durante 20 anos simplemente polo coste de construción do hospital. Non? Bueno, estos son 840 millóns de débeda. Se somos capaces de renegocialo e facelo menor, pois estamos aforrándolle recursos á administración pública, non incrementando, non? Entón, eso é do que se trata. Pero ten algunha pista de que a empresa podería estar en condicións de renunciar, digamos, a algún dos privilexios do contrato inicial? Bueno, privilexios non son... Supoño que algo saca a empresa con este modelo. Claro, pero a empresa, polo que vemos, está tendo uns resultados, digamos, uns beneficios, non? Que se chama resultados bastante limitados do hospital. Por tanto, non creemos que sexa demasiado difícil convencelos, digamos, de que pode haber un retorno público sin que compute no déficit, senón sin a débeda, pero que a débeda xa a temos, non? E, por tanto, non debe haber problema. Bueno, leva un tempo analizando, dende a academia, digamos, dende o Foro Galego de Economía, bueno, pues as políticas económicas estructurais que se está levando a cabo do país. Si lle pedira unha medida concreta especialmente lesiva, baixo o seu punto de vista, que se tivo tomado nestes anos polo goberno de Feijóo, cal sería? Pídolle concreción, para que a xente saiba exactamente de que estamos falando. Pero no ámbito económico? Sí, no ámbito económico. Pois, diríalle unha anulación do concurso eólico. Eso foi especialmente lesivo, porque o concurso eólico significaba seguir apostando por unha enerxía alternativa, que Galicia seguira estando na cabeza, digamos, da produción de enerxía eólica, que hoxe xa deixou de estar, despois de 8 anos de Núñez Feijóo ao frente, e ademais significaba plans industriais que con investimentos moi importantes de miles de millóns de euros que implicaban postos de traballo pois en miles tamén, non recordo exactamente cantos, que de todo eso posiblemente non iba a concretarse todo, pero iba a concretarse unha cantidad importante. A fusión e desaparición das caixas, se vostede tivera estado na presencia da Xunta, teria feito cousas distintas ás que se fixo dentro da Administración galega? Bueno, desde logo que non teria feito incitar, digamos, ao conxunto das forzas políticas a través da difusión de noticias e de informes que non podían ser contrastados de que a caixa que resultaba desa fusión era perfectamente viable. Eso se nos dixo non só en sede parlamentaria, senón a min personalmente, como portavoz parlamentario de Economía, dixo a actual secretaria de Estado de Economía, con un informe, digamos, que ela manexaba, pero que non podía facerse público, non? Dice, o informe di que é perfectamente viable. Pouco tempo despois viuse que eso non era así, non? E, por tanto, eu non tería engañado, desde logo, a opinión pública. Falamos dunha época complicada na historia de España, na historia de Europa, de Occidente en xeral, pero compre lembrar que foi o Partido Socialista Obrero Español o que blindou o déficit na Constitución. Eu non sei canto de caro están pagando esa herdanza, cal é o seu compromiso no caso de que a situación económica se complique de novo, non hai ninguna vacina preparada para que eso non aconteza. Que garantías teñen os galegos de que a xenda social vai estar por riba, digamos, dos números, do déficit? A ver,
vamos a ver, eu non teño capacidade para modificar o que está na Constitución, é unha decisión que teñen que adoptar neste caso pois no Congreso dos Diputados os grandes partidos. Eu sei que o meu partido... Vostede está nun dos congresos, non? Sí, eu sei que o meu partido é partidario de flexibilizar e compensar, digamos, o que está hoxe na Constitución, non? E a miña opinión personal sobre a normativa de estabilidade orzamentaria no que se aplica ás comunidades autónomas é que é excesivamente ríxida. Eu sei que hai que ter disciplina orzamentaria, non vou poñer eso en cuestión, pero debe medirse o déficit no conxunto do ciclo, non ano a ano, e deberíamos liberar, digamos, os investimentos do cumplimento da regla de gasto. Eu creo que non ten demasiado sentido facelo así, e hai moitos países onde, por exemplo, en Estados Unidos, en Estados Unidos os estados non computan, digamos, os investimentos a efectos da regla de gasto. Eu creo que isto hai que pelear para que isto volva a ser así, o cal daría máis marxen ás comunidades autónomas para facelo. Que podemos facer? Bueno, podemos facer varias cousas. Podemos, por unha parte, reforzar o compromiso do conxunto da sociedade, digamos, cos dereitos sociais a través da reforma do Estatuto. A que nos impulsábamos no ano 2009, pois poñía como políticas prioritarias pois algunhas que afectan a estas cousas. E eu creo que eso estaría ben facelo. Pero sabemos tamén que nada garantiza que se hai unha crise brutal, pois que algunhas cousas non se poñan en cuestión. É dicir, eso é que non... hai a vontade política de non facelo, pero ao final os recursos son os que son. Por certo, e aquí apelo ao economista, cree que é posible ese repunte da crise nun panorama europeo complicado nestes momentos? Eu creo que a conxunción de factores que se dou no ano 2008 non se vai volver a repetir. Entre outras cousas porque eu creo que os bancos centrais en todo o mundo e as autoridades económicas aprenderon dese momento e estamos durante un tempo vacinados contra esa situación, porque aí concurriu unha crise financiera derivada das hipotecas subprime, con unha situación na zona euro que era especialmente complicada por algúns países, Grecia, Irlanda, etc., tamén en algunha medida España, e con unha crise, no caso de España, do sector da construción derivada do impulso enorme ao mercado de vivendas e da burbulla, que eu creo que é irrepetible. Nestes momentos non temos nin esa burbulla, nin en España, nin en outros lugares, nin temos a situación financiera tan delicada. Os bancos en todo o mundo reforzáronse, moitos deles con axudas públicas, que aí eu creo que en España non se actuou ben, pero eso non vai volver a repetirse. Os riscos agora están no outro lado, están no que pase cos mercados emerxentes ou os derivados do precio de enerxía, pero son crises diferentes. Domingos? A min chámame a atención cando escoito a todos os candidatos á Xunta que vostede é prácticamente o único que di unha cousa positiva de Feijóo. E é curioso, porque ya escoitei xa varias veces, non lle escoito a Ana Pontón, non lle escoitei a Luis Villares, pero vostede sempre di que hai unha cousa que cumpliu, que é os estándares de déficit público. Desto, di tamén que é o único que cumpliu, pero desto hai que entender que vostede non tocaría en absoluto a lei do teito de gasto, a lei de estabilidade orzamentaria, cando son precisamente sinaladas por moitos, como as causantes dese austericidio social, entre aspas, que se vive agora mesmo. Eu expliqueno antes. Vamos a ver, eu creo que os gobernantes nun Estado democrático teñen a obriga de cumplir as leis. Temos esa obriga. A mí me preguntan tamén repetidamente, pero vostede aplicaría a lei Wert? Famosa lei Wert, bueno, que ahora, Wert xa non está, pero eu digo, se está en vigor, temos que aplicala. Non debemos facer outra cousa. Outra cousa é que non me guste. Igual que non me gusta a lei de estabilidade orzamentaria. Teño escrito incluso algún traballo sobre isto e explicado a miña discrepancia con ela, que eu antes sinalaba. Eu creo que os investimentos deben sacarse fora, hai que aplicala no conxunto do ciclo, pero está claro que nunha Unión Europea con múltiples estados, as reglas fiscais teñen un sentido, e as reglas fiscais hai que intentar que sexan as mellores posibles, pero hai moita discusión sobre cal é a mellor regla fiscal posible, e aí creo que temos cousas que avanzar. Por certo, algunhas delas están tamén no noso programa, no sentido que eu acabo de falar, e outros. Segunda cuestión,
Podemos cambiarlo desde Galicia? Podemos contribuir a cambiarlo, pero son reglas que teñen un origen en Europa e en España, ¿no? Por tanto, podemos contribuir porque podemos dar un debate, e a min hai algunhas cousas, non só aí, sino no propio deseño institucional do Estado das Autonomías, no que afecta as posibilidades de débeda das comunidades autónomas, que eu creo que Galicia sai perxudicada, e debemos intentar cambialas. Por exemplo, se nos computa a débeda en relación co PIB, pero tería máis sentido computalo en relación co gasto da comunidade autónoma. Por qué? Porque eso que dá a capacidade de devolvela. Bueno, isto nos daría un marxen un pouco maior, e eu quero usar esos marxes maiores. Nese sentido, eu son partidario da estabilidade, pero dunha interpretación flexible das reglas de estabilidade, e se podemos cambialas, mellor que mellor. Falaba antes dos grandes partidos, casi establecendo un matiz de ajenidade, de alleidade con respecto ao que está sucedendo en Madrid, pero que me estaba lembrando, mentras estaba dicindo isto, de outras declaracións que se publica a Voz de Galicia, di que a situación de España non debe formar parte do debate político en Galicia. Por que renuncia a deixar clara a súa posición dende Galicia como candidato do PSDG nun momento político tan particular como que está vivindo nestes momentos España? Fíxense, e seguramente o fago con algún, digamos, con algún prexuicio para a miña posición, non? Na medida en que seguramente era máis fácil pedirlle aos cidadáns de Galicia que votaran contra Rajoy, non? Que votaran contra Rajoy, porque seguramente era máis fácil, porque a valoración que teñen os cidadáns do goberno de Rajoy é moi mala, non? Pero, sin embargo, eu procuro non facelo así, porque eu creo que temos un marco de debate, que é o marco de Galicia, onde a Xunta de Galicia xestiona a educación, xestiona a sanidade, xestiona os servicios sociais, xestiona o territorio, as infraestructuras. Temos que falar desto. Todo iso entendo, pero o que non entendo moi ben é por que renuncia a que un líder galego coñezamos a opinión dun líder galego sobre un momento tan delicado, como se lle pregunto por Estados Unidos, non sei. Podemos falarlo despois do día 25, pero que agora o que estamos falando é que lle digo aos galegos que vou facer coa Xunta de Galicia. Eu non vou a votar a partir do 25, non vou votar nun sentido e en outro no Congreso, porque non teño esa capacidade. O que vou facer é, a partir dese momento, se son presidente, pois empezar a dirixir a sanidade, a educación e estas cousas. E eu creo que por respeto aos galegos debemos falar desto. Outro, introducir ruído. E un ruído que nos distorsiona o debate e nos distorsiona a decisión. E distorsiona tamén dentro do seu partido? Non, quero decir, que pode ser un ruido que o mellor incomode a alguén, tal como están as cousas no PSOE. Eu, estes días que comparto de vez en cando algún meeting co secretario xeral do meu partido, con Pedro Sánchez, cando Pedro Sánchez explica que vai seguir dicíndolle que non a Rajoy, os aplausos son estrondosos, non? Eu tería moi fácil facer isto nos mítings, pero, sin embargo, non o fago. Non por nada, bueno, primeiro xa o fai Pedro Sánchez, pero que eu creo que non é o meu papel. A mí me elixiron os 7.000 militantes nas primarias para que lle explique que proxecto teño para Galicia. E iso é o que eu estou empeñado en explicar, que proxecto teño para Galicia. Pero as cousas que suceden en Madrid tamén afectan a Galicia. Sí, pero non van depender de min. A ver, quero que o entendan, non van depender de min. Eu entendo perfectamente, pero non acabo de entender que un líder político renuncie a dar o seu punto de vista sobre unha situación tan particular. A ver, o punto de vista ten moito interés para os analistas políticos, pero para os cidadáns é pouco importante. Para os votantes, supoño tamén. Para os posibles votantes. Vale, vostede opina isto, e que vai facer como presidente para que eso suceda? Nada. Dice, que sentido ten eso? Opine o que opine. Non ten ningún sentido. Se a miña opinión, entre outras cousas, porque non sei se dan conta que, en todo caso, a toma de posesión do presidente da Xunta vai ser posterior a que se peche o plazo para elegir un goberno e poder ver terceiras eleccións. Por tanto, a capacidade de influencia é tamén unha forma de renunciar dende Galicia o debate que se poda estar producindo dentro do Partido Socialista Obreiro Español. Pero que ahora non é ese debate. Vamos a verlo despois do 25 de setembro. Non hai debate nestes momentos no PSOE? A ver, en estes momentos o debate en Galicia está centrado nas eleccións de Galicia. Non, digo no conxunto do Estado. No PSOE nestes momentos hai un debate interno, supoño, ou non? Non sabe. A ver, eu estou centrado en Galicia, de verdade, que non estou neso. Entre outras cousas, porque non teño ningún cargo orgánico no PSOE. Eu non teño ningún cargo orgánico. Pensa de algún xeito que a campaña galega está sendo como unha especie de tabladillo
para que veñan líderes nacionais a traer aquí o seu discurso. Vímoslo onte con Pablo Iglesias, é dicir, en plena campaña ábrese en canal, non? Digamos, a dirección de Podemos. Vémoslo continuamente, hoxe mesmo con Pedro Sánchez, cada vez que ven a Galicia, mete o debate da gobernabilidade de España aquí. Vémoslo tamén cando ven Mariano Rajoy. Xa teñen vostedes ese debate, para que me obligan a min a intentar participar en algo que creo que non é central para os intereses dos ciudadanos de Galicia. Entón, están dicindo que lle sobra a presencia de Pedro Sánchez aquí, acompañando. Non me sobra en absoluto. Eu, secretario xeral do meu partido, ten todo o dereito a vir a explicar como el concibe a situación política en Galicia e en España. Todo o dereito do mundo a facelo. Pero eu fago outro papel, e necesariamente teño que facer ese outro papel, porque a mí me piden que sexa o presidente do conxunto dos galegos, non me piden outra cousa. E ese papel... A ver, para entendelo, eu non teño ningún papel orgánico nestes momentos no Partido Socialista, bueno, ningún cargo orgánico. Pode ser, se as cousas saen como vostede di, o próximo presidente da Xunta de Galicia, bueno, pode ser, pero en todo caso non... Claro, poder orgánico non, pero supoño que certa capacidade de influir tería, sí, pero non teño ningún poder orgánico, absolutamente ningún. Absolutamente ningún. Eu non sou ninguén no Partido Socialista nestes momentos. Carai, isto é o titular da noite. Sí, vale, é o titular, pero é verdade. É verdade, é así. Eu son candidato do Partido Socialista porque nas primarias me elexiron 7.000 militantes. Pero son un militante de base. Pero entón, a súa, digamos, o seu compromiso con eses militantes, non co partido. Non, hombre, co partido tamén. Como non, é dicir, esos militantes son o partido. É que son que un partido máis que esos militantes. Bueno, pero o partido tamén é Pedro Sánchez, o partido tamén é Susana Díaz, o partido tamén é o debate que hai, iso tamén é o partido. Sí, pero quero dicir, eu non formo parte do Comité Federal, non formo parte da Executiva Federal, non formo parte de ningún órgano onde teña que tomarse decisións sobre estas cuestións que vostede me pregunta. E eu creo que por preservar a autonomía do espacio político galego é importante que eu non fale de determinadas cousas. Igual que se me pregunta sobre a política europea, non vou entrar na política europea, non vou entrar porque creo que non é o momento. Pero de Rita Barberá sí que falou. Fixen algunha alusión a partir de un comentario de Alfonso Rueda que non sei, en fin, como se lle cruzou pola cabeza a idea de citar a Santa Rita, non? En fin, era un tema anecdótico. Bueno, insiste na súa independencia, digamos, no discurso político do conxunto do Estado, pero... En que hai que preservar a autonomía do espacio político galego porque é importante, son eleccións autonómicas. Pero supoño que sí que me concede que o que acontece aquí o domingo é que o PSDG vai ter algunha importancia no futuro de Pedro Sánchez, no futuro do Partido Socialista, nas estrategias de pactos ou non. De verdade que eso lle pode interesar a vostedes, pero a mí me interesa... A mí seguro que lle interesa máis a Pedro Sánchez que a mí. Bueno, pode ser, pero en todo caso, a mí o que me interesa é que saída llevamos dar aos desexos e as esperanzas de centos de miles de galegos que piden cambio político en Galicia. Eso é o que me preocupa, como facer con eles, digamos, e como facelo para eles. Eso é o que me preocupa por riba de todo. Pero non sinten ninguna presión nese sentido? Pois a verdade é que non. Ninguna? Non. Pedro Sánchez dixolle algo, como xogámonos aquí máis cousas que a presidencia da Xunta? Pois a verdade é que tampouco. Tampouco. Falamos de como vemos as cousas en Galicia, como está indo a campaña, me pregunta cosas deste tipo, moi normais, dentro de unha campaña política, pero pouco máis. A ver, eu podo asumir parte dese papel de que se poña vostede na posición dun balbino de que é un ninguén dentro do PSOE e que 7.000... Enténdeseme ben. Sí, pero vou a plantexar a pregunta. Que non dixen eso. Dixen que son candidato ás primarias elexido por 7.000 militantes, esa é unha responsabilidade enorme, pero é palmario, é dicir, que eu non teño ningún cargo orgánico no Partido Socialista, non é así. Simplemente constatar o que pasa. O certo é que como unha persoa sin responsabilidade orgánica ningunha conseguiu facer algúns cambios nas candidaturas propostas, pois para dar tamén a súa opinión e introducir unha serie de nomes, abrindo eso, un problema que todos coñecemos, unha fenda interna. Como pensa vostede, a partir de que acabe esta campaña, na medida en que poda facelo, como pensa pechar esa ferida? Que solución, que vía de solución ten iso? De verdade, que só penso até o domingo. Só chego até o domingo, non teño tempo para nada máis. E até o domingo é que me obsesiona. A partir do domingo xa falaremos de todo o demais. Pero até o domingo do que se trata de explicarlle aos galegos como vamos facer as cousas. Todas as outras cuestións, de verdade, son absolutamente secundarias neste momento. Bueno, xa non lle pregunto o que iba a preguntar, dicía que non ten poder orgánico, tampouco quero, si que o quere. Non, é que hasta o domingo non vou pensar en ninguna outra cousa. Bueno, pois falemos desta campaña. Ten alertado estes días contra os populismos. Quen son os populistas desta campaña?
Eu creo que hai populismos de dereita, non? Hai populismos de dereita que representa Rajoy e en certa medida tamén Feijóo, non? E despois, claramente, Pablo Iglesias ven por aquí e eu creo que ten un discurso populista tamén, non? Ninguén máis? Bueno, por citar estos exemplos. Como, non sei se prestou atención, falaba antes Domingos desa liorta interna de Podemos onte, non lle prestou atención? Moi pouca atención. Vin algunha referencia hoxe no Telexornal de Galicia que estaba dedicado casi íntegramente a contarnos os líos que hai nas oposicións, nas distintas forzas de oposición a Feijóo, pero vin isto nada máis. Pero quere dicir algo con isto de que estaba dedicada a contar os líos líos internos? Vin que lle dedicaron un tempo moi grande a isto, sí. Pero non lle preocupa esas disensións internas, insisto, como posibles socios ou inevitables socios, digamos? Entre Pablo Iglesias e Errejón. Bueno, o que signifique eso trasladado a ese espazo político que se chama en Marea. Pero que non vin que eso se trasladara a ese espacio político. Vin que entre Pablo Iglesias e Errejón, efectivamente, había unhas disensións. Bueno, de novo, volvemos á política española e volvemos a un ámbito que eu creo que é de pouco interés para o que nos trae aquí hasta o próximo domingo. Bueno, varias semanas de campaña, non, 2 semanas que levamos de campaña, varias semanas como candidato á presidencia da Xunta. Que foi o peor que lle ten pasado dende que aceptou esa encomenda da militancia? O peor e o mellor, para compensar. Bueno, pois, o mellor é seguramente o calor humano que recibes nos mítins, nos encontros en xeral coa xente, sobre todo ao rematar, que hai moita xente, bueno, no caso de Pedro Sánchez é outro tipo de fenómeno, pero no meu é máis de que... Outro tipo de fenómeno que se refire? No, con moita máis intensidade, pero no meu é xente que se aproxima, que te conta ás veces os seus problemas, ás veces te dá unha palabra de ánimo, ou te pon un reto por diante, ou te di, tens que falar tamén destas cousas, ou a min pasoume isto. Digamos que hai moita xente que está esperando que tú des unha resposta en termos políticos a problemas que teñen ou a esperanzas ou a ilusións. E isto é, sin duda, o mellor que pode pasar nunha campaña. O peor que este ano non tive en vacacións, que encadenei a campaña das primarias, a campaña das eleccións xerais na que participei sen ser candidato e agora a pre-campaña destas e, en fin, non tuve oportunidade ni siquiera de estar 4 ou 5 días descansando un pouco tranquilamente. Políticamente, algunha frustración, por pequena que fora? Bueno, eu creo que as frustracións políticas o mellor é non contalas. Pero acumulou algunhas? Sí, home, sempre hai frustracións que se acumulan, pero eu creo que é preferible non contalas nestes momentos de campaña. Abel Caballero é unha das frustracións? Non, Abel Caballero non é unha frustración. Abel Caballero é un magnífico alcalde de Vigo e seguirá sendo durante bastante tempo. É un compañeiro leal de partido? Eu creo que está implicado na campaña, fixo un mitin en Vigo onde eu lle expliquei tamén cales eran os meus proxectos para a cidade e os meus compromisos se chegaba a ser presidente da Xunta. Hoxe mesmo reitereinos no Club Financiero de Vigo en forma parecida. Sí, estaba presente os candidatos que eran de Vigo, que eu creo que é suficientemente representativo e eu creo que vamos ter un bon resultado en Vigo, eso espero. O Partido Socialista vímolo estes últimos anos chegando a acordos co Partido Popular en Galicia no Parlamento Galego, acordos que vostede coñece, como son un acordo de calado como é a reforma do regulamento da Cámara, outro no que tamén tivo certa participación como é a Lei de Medios Públicos de Comunicación, que curiosamente dou resultado ao actual modelo de CRTVG, que o mellor agora non está tan conforme con el. Vímolo tamén participando o Partido Socialista co Partido Popular coa reforma do Consello de Contas. Todo este tipo de acordos puntuais, sobre todo no plano institucional, é a iso que se pode limitar a colaboración co Partido Popular ou incluso habería que acotala máis? Vamos a ver, a colaboración co Partido Popular eu creo que é necesaria en aspectos importantes. Eu non concibo que se poida reformar o Estatuto de Autonomía de Galicia sin chegar a un acordo co Partido Popular, entre outras cousas porque eso significaría deixar fora a unha corrente política que, aínda que non é a miña, que é moi importante en Galicia e que ten unha presencia e unha transitoria innegables. Entón, eu creo que hai acordos dese tipo nos que o Partido Popular debe participar. E o que se refire a vostede, que eu participei directamente, que foi o acordo sobre a Compañía de Radio e Televisión de Galicia, era un acordo xustamente para facer unha televisión pública máis independente, máis neutral, pero que o Partido Popular chegou a ese acordo
aprobamos a lei e despois deixou de desenvolver os aspectos cruciais desa lei. Entre outros, pois, o Estatuto dos Profesionais, a existencia dun Consello de Informativos que tiña como objetivo pois, que os profesionais dos informativos puderan desenvolver o seu labor con protección para garantizar a neutralidade. Ou se me apura, nós nesa lei tamén queríamos blindar, digamos, a produción propia dos informativos e de algúns outros aspectos da propia televisión, o cal non significaba que se pudera externalizar outras partes da produción, pero esa que se fixera desde dentro. Bueno, o Partido Popular non desenvolveu esa lei, esa é a súa responsabilidade porque ten o goberno. Xustamente por eso queremos chegar ao goberno, para cambiar estas cousas. E remato xa. E hai outros aspectos onde, sin duda, é necesario chegar a acordos. Hai que chegar a acordos na cuestión da lingua, hai que estabilizar esta cuestión e sacala a ser posible o debate político, hai que chegar a acordos na xestión do territorio, isto é importantísimo. Hai algúns aspectos en Galicia que son centrais e que desgraciadamente non foi posible en moito tempo que houbera estabilidade. Eu creo que un país tamén se fai sobre a base desos acordos. Un país ao final é un precipitado de acordos básicos, sociais, sobre cuestións que son importantes para ese país e despois hai discrepancias tamén en aspectos relevantes e entón o país ten que haber un pouco de todo. E eu creo que a nós nos falta sobre todo a primeira parte desos acordos. Feijóo dixo estes días que Méndez e Beiras terían sido mellores candidatos que vostede e Luís Villares. Que lle parece? Bueno, non sei cales eran as preferencias reais de Feijóo, podo imaginalo, pero non o sei. En todo caso, o Partido Socialista ten un sistema de primarias. Feijóo, na medida en que non é militante, nin o vai ser do Partido Socialista, non vai poder participar nas primarias. Todo o mundo sabe como me elexiron a min os militantes. Eu non sei se alguén sabe como foi elexido Feijóo. Tamén se a min me deixaran elexir o candidato do Partido Popular, pois seguramente elexiría outro. A quen? Eu creo que hai 2 ou 3 persoas no Partido Popular que o farían bastante mellor que Feijóo. Non vou dar nomes, non quero entrar nese xogo, porque non quero perxudicalos. Que opinión ten de Feijóo, políticamente falando, lóxicamente? Eu creo que é unha persoa moi decidida, que aparenta ser unha persoa moi segura de si mesma, que ten unha boa fachada impecable, pero que en canto escarbas un pouco daste conta de que hai un escaso fondo. E nese sentido é un político que ten un criterio que se deriva únicamente do que lle beneficie personalmente, en termos políticos, non no beneficio personal. Nese sentido, con pouco pouso ideolóxico e poucos valores detrás. Da clase política que lle toca compartir escena, por que sinte máis respecto intelectual? Falo dos partidos que non son o seu. Pois seguramente, se tivera que decir alguén no Partido Popular, pois elexiría o actual portavoz parlamentario, que me parece unha persoa que ten valía intelectual. Pois de Marea, pois citaría Manolo Lago, seguramente. Eu sinto unha simpatía grande personal, política, por Paco Jorquera no Bloque. Falaba de que Feijóo decía Méndez e Beiras, imaginou algunha vez a posibilidade de ser contrincante nunha campaña electoral de Xosé Manuel Beiras, tendo en conta que se falou del como posible candidato de Marea? Tendo en conta a relación política que tiveron tamén vostedes, e profesional tamén, e intelectual. Eu non tería ninguna dificultade personal en enfrentarme a Xosé Manuel Beiras, creo que non me costaría demasiado facelo, creo que é vulnerable en moitos aspectos, tamén unha persoa que ten tido grandes acertos ao mesmo tempo e que, desde logo, unha persoa de relevo intelectual e de valía intelectual. En ese sentido, sería até certo punto divertido poder contrastar con él, pero eu creo que foi un acerto pola súa parte, tanto no terreo personal como no político, non dar ese paso. Domingos? A mí gustaríame saber, así como exercicio de ficción, que cousas interrumpiron no ano 2009 que estaba desenvolvendo o goberno bipartito e que a vostede nun momento dado lle gustaría reformular ou retomar ou sacar para diante? Bueno, pois o proxecto do Hospital Público en Vigo, por exemplo, estaba en marcha no ano 2009 e foi desviado a outra cousa. Estaba en marcha no ano 2009 a Lei de Igualdade no Traballo, o Traballo en Igualdade, que foi prácticamente paralizada por completo a continuación. Estaba vixente no ano 2009 a gratuidade dos libros de texto e isto dou paso a un modelo diferente que é máis caro e que cubre menos as necesidades das familias.
O Banco de Terras funcionaba incipientemente, pero estaba empezando a marchar, e isto se reformou sensiblemente limitando as súas competencias a continuación. Había un decreto moi importante que apenas tivo tempo de empezar a funcionar, que eran as Xusfor, que era unha forma de concentración de terras no monte, para poder facer unha xestión eficiente das superficies que hoxe non a teñen, e que eu creo que era unha gran oportunidade para ordenar o conxunto do sector forestal, e isto non funcionou. Bueno, así son 5 ou 6 cousas que agora mesmo me veñen á mente, non? Bueno, estamos falando con Xaquín Fernández Leizádaga, candidato do PSDG á presidencia da Xunta, natural de Noia, e en Noia estivemos tratando de buscar aí as raíces do candidato socialista, e isto foi o que nos atopamos. Nos hemos venido hasta Noia para encontrar los orígenes de Xaquín Fernández Leizádaga. Xiocas, como lo conocen aquí, nació en el centro del pueblo, en Porta da Vila, concretamente en ese edificio color crema que tengo a mis espaldas. Y sí, lo están viendo, ironías de la vida, el mismo edificio que ahora ocupa la sede del Partido Popular. Esas ventanas donde vemos los carteles con la cara de Alberto Núñez Feijóo era el salón donde la familia veía la televisión. Su hermano Javier nos cuenta que justo en el piso de arriba estaba la habitación donde dormían de pequeños. Nos dormíamos en literas, todos nunha habitación 4. É o clásico das familias numerosas, a bicicleta meu irmán pasaba para él, despois pasaba para os outros. Este niño rubio era Xaquín, el primero de 6 hermanos, el mayor, y también el que dictaba el camino. Llevaba a sus hermanos de la mano al colegio, hacia este edificio que ahora ocupan los juzgados. Foi bo estudiante. Tiña os profesores, a profesora de xeografía estaba enamorada del, decía que era un fenómeno, rapaz serio, ordenado. Esta plaza detrás de su colegio lo vio crecer. Xogar as bolichas, o que se xogaba antes, que ahora non existe, os trompos. Aunque la pasión de Fernández Leizádaga es el fútbol, practicándolo le rompieron la nariz. Lo combinaba con su otra pasión, el ciclismo. Estando no colexio, fixeron estudios sobre os cruceiros de toda Noia. E íbamos en bicicleta, meu irmán Fernando, eu e ele e uns amigos, recorrendo toda Noia mirando cruceiros, catalogándose e tal. Quizás ahí surgió el interés de Xaquín por la historia, una pasión que le sigue rondando, aunque acabó matriculándose en económicas. A miña nai, preguntei onte, non sabía, cando foi a Santiago, non que se iba a matricular. O sea, que non lle dixo a ninguén. Sabía él. Chegou e dixo, matriculei en económicas. Hijo de farmacéutica y abogado, muy pronto se le despertó el interés por la política. En su etapa universitaria, en los orígenes del BNG. Eu, cando entré en Santiago, ibas a económicas a los mítines que había a principio de tal, e estaba él sempre dando os mítines. Ahí le pilló el 23F. Meu pai estuvo localizando para que non dormira na casa, porque meu pai, como viveu dos paseillos e todo eso, había medo de que pasara algo. A sus orígenes en el bloque le siguió la militancia en el PSOE con una carrera de idas y venidas de la primera línea. ¿Qué lle di tú, Ana, ahí ahora en esta etapa? Hai que necesidad ten de meterse en líos. Casi nadie sabe que conoce a Pedro Puy, el portavoz parlamentario del PP desde que eran niños. Aquí les vemos juntos tras un torneo de tenis. Lévanse ben, Non sabía que se coñecían eles desde nenos. Esta es la última foto de estudio de su familia por decisión del propio Xaquín. Foi a última porque despois Xoaquín xa non quiso facer máis. Empezou ca rebeldía da edad e dixo, non. Se ha criado en Noia, pero lleva muchos años viviendo en Santiago. ¿Se acordarán sus vecinos de Xaquín Fernández Leizádaga? Es de Noia. La madre tiene la farmacia ahí en la esquina. Non teño nin idea. O candidato ao PSOE non o coñecen? Non o conocemos. A verdade é que non tratei nunca. É unha persona moi inteligente. O problema non é el, nin o Partido Socialista, o problema é se hai un tripartito ou cuatripartito. De verlos de vez en cuando, pero nada más, o sea, no mucho, ¿eh? Gustalle? Sí, pienso votarle a él, ¿eh? Bueno, pois esta foi a visita a Noia. Eu non sei como lembra, o seu irmão decía que militancia, compromiso social dende moi novo. Lembra esa pulsión dende sempre? Non, desde sempre non, pero eu realmente empecé a ter un compromiso así político inicial cando facía COU, non? Porque fora un momento en que
houberon as protestas grandes en Galicia contra a selectividade, non? E foi nese momento, e aí coñecín pois algunhas das persoas que hoxe andan tamén pois no mundo político en diversos puntos, en diversos partidos que tamén estaban nese momento participando nese conflito, non? E con Pedro Puy falaban de política xa tan novos? Non, a verdade é que non, era unha relación sobre todo de verán, era unha relación donde pois podíamos coincidir xogando ao tenis, como se veía nesa foto, noutras actividades deste tipo, pero non falábamos de política porque tampouco tiñamos idade como para eso. Bueno, veíamos a Xaquín Fernández Leiceaga, a parte da familia do candidato do PSDG, pero tamén saímos á rúa para preguntar por este proxecto político e para que a xente lle traslade cousas concretas. Saúco Fernández estivo hoxe no centro da cidade da Coruña. Dimisión do secretario xeral do PSDG-PSOE a escasos meses da cita cas urnas e elección dun novo candidato. Xaquín Leiceaga afronta este proceso electoral con dous retos. Un, evitar o sorpaso, e outro, liderar a alternativa de esquerdas. Imos ver que ten que decirlle a xente na rúa. Buena suerte, PSOE, pactar con mareas. Soy socialista de tercera generación. Hay que hacer unas políticas de izquierdas. Llevaba 22 años en el Partido Socialista Alemán y llegué a España y me defraudaron. Este no es el socialismo que yo quería. Mira, que no sean corruptos, que no mientan, que crean trabajo y fuera el enchufismo. No voto, no creo en su sistema. Todos van a lo mismo, hombre. Ya llevamos muchos años que todos van a lo mismo. Solo voto a la marea. Que vos unades as mareas e votar fora os corruptos do PP. Estamos cansos de tanto engano. Pues acuérdate de quiénes te votamos. Ánimo. Leizaga, a ver si derrotas a Feijóo de una puta vez. Pero que salga la puta vez, ¿eh? Trabajo y trabajo. Luchar por Galicia. Cada vez nos están comiendo más y tenemos menos recursos y estamos más desamparados. No le voy a votar, soy de Feijóo. No creo en su partido, porque mira, relativamente yo soy una persona mayor. A mí me gustan las cosas normales, no se entienden. Ellos, ¿cómo se van a entender para gobernar? Os ocupan os votos. Deixar de ser esquerda de boutique, ide co povo, e que non é de esquerdas, non está coa esquerda, está co Alibes. Echa huevo y echa a todos los corruptos de una vez. Que nos equiparen en sueldos, condiciones y horarios al resto de la comunidad europea, porque lo nuestro parece África. Por ejemplo, los autónomos. No quiero ser nada de política, estáis todos podridos, chorizos. Ánimo, te voy a votar, fuerza. É o tempo da política, porque os políticos ahora teñen un traballo que nunca fixeron e agora lles toca de facelo. Y tiñan que demostrarnos a todos que vale a pena que o fagan. Subir un poquito las pensiones, porque están bloqueadas y las cosas veo que suben y nos estamos quedando casi muy justito para poder comer. Pues que le deseo mucha suerte y que la gente aproveche el voto y procuremos, que dar un cambio. Lo siento por Feijóo, que tampoco creo que lo haya hecho tan mal, pero me da mucha confianza. Xaquín, que sea unha persona sensible, sensata e que se dé conta dos cidadáns, dos problemas que hai e que chegue a un acordo para gobernar. Ánimo, pero la cosa está complicada. Pues adelante, adelante y todos con los faroles, sale. Adiós, chaval. Que lo aprecio moito. Un mensaje de esperanza por a ver se de unha vez cambia todo isto. Bueno, pois o que atopamos pola rúa, insisto sempre que non ten valor demoscópico, que non facemos escolla, que a xente vai opinando o que considera oportuno. Eu non sei como se procesa, señor Leiceaga, a responsabilidade de escoitar a xente que lle encomenda a unha persoa cousas tan importantes como estas. Bueno, pois eu decía antes, non? Eso é o que atopo tamén, sobre todo as máis favorables, digamos, na xente que acude aos encontros políticos que organizamos, non? É máis difícil, aínda que tamén ocorre, facemos algúns actos de rúa, pois outro día nas Conchiñas había, aquí en Coruña, había xente que tiña unha visión un pouco diferente. Eu atendino, neste caso era unha persoa, ao final do meeting, estuve falando con un rato, non? E traslada
trasladan esas demandas, esas sensibilidades, esas preocupacións, non? Eu creo que eso é necesario facer as campañas para eso, justamente. Pablo Carballo, moi boa noite. Boa noite. Aquí o convidado cada noite cos candidatos para que faga outro tipo de preguntas así un pouco distintas. Un pouco distintas. Vimos empezar por unha sinxela. Por que lle chaman Xocas, señor Liceaga? Pois foi na adolescencia un amigo que comezou a chamarme así. En fin, naquel momento eu xogaba o fútbol, eu creo que non olla juvenil, e empezou a popularizarse ese apelativo hasta aquí. E triunfou. E triunfou, non? Lle gusta ou convive? Convivo con el, nada máis. Convive. Convivo nada máis. Imos ver unha imaxe. Aquí nos gusta botar a vista atrás, unha imaxe histórica, fai máis dunha década dela. Imaxe do ano 2002, Executiva Nacional, daquela do Bloque Nacionalista Galego, xunto a Nogueira, Beiras, Anxo Quintana, Paco Rodríguez, aí na segunda fila, detrás xusto de Anxo Quintana, Xaquín Fernández Leiceaga. Como é a mañana que un se levanta, xor Leiceaga, e di, marcho do BNG? E por qué? Dá a impresión de que non queda ninguén, non, desa foto. Quedan poucos. Moi poucos, non? Bueno, hai un proceso... Foi un precursor? Non, hai un proceso de evolución personal, non? Que eu creo que se dou, no meu caso, por aí, máis ou menos nesa época, moi pouco despois, que tamén coincide cunha evolución política do BNG que eu pensei que iba a darse nun sentido diferente ao que finalmente ocurriu, non? Eu evolucionei nun sentido de recoñecer, digamos, as posibilidades do sistema autonómico para Galicia e tamén da socialdemocracia, non? E eu creo que o BNG foi nunha dirección diferente. Fala do BNG de Anxo Quintana? Non, falo do BNG, de algunhas das persoas que están na foto que eran os que realmente cortaban o bacalao, digamos. Francisco Rodríguez, por exemplo. Considera Galicia unha nación? Nun punto de vista, digamos, cultural, non hai ninguna dificultade para min con ese termo, non? Eu creo que o cantamos todos cando entonamos o himno galego e decimos Nazón de Breogán, non? Si desa consideración se derivan dereitos políticos especiais, pois eu non estaría aí, non? Escribiu vostede, por certo, unha obra literaria que se chama Agosto de Memoria e Morte. Non sei se, tal e como foi o seu agosto, ten algo de autobiográfico, señor Leiceaga, porque... Non, mortes non houbo, tiven pouco tempo para facer memoria, mas tiven tempo para pensar no futuro. Dicía hai uns días que hai un diferencial de voto entre os socialistas nunhas eleccións autonómicas respecto a unhas eleccións xerais, cando lle preguntaban pola presencia de Pedro Sánchez aquí en Galicia, que votan máis nas xerais, os galegos, o Partido Socialista normalmente que unhas autonómicas. Repasando, Feijóo en campaña tivo a Rajoy, Cospedal, Sáenz de Santa María, Cifuentes, Casado. No caso de Villares, Pablo Iglesias, Viu Errejón, mañá chegará Vescansa, Ada Colau. No seu caso, ademais de Pedro Sánchez, que o recorde, só Ángel Gabilondo. Eu non sei se sinte sós, porque nesa estrategia... Habría que preguntarlle aos outros candidatos, sobre todo o señor Feijóo, se esas presencias lle axudan ou lle perxudican, se lle molestan ou son do seu agrado. A verdade é que eu creo que coa presencia do secretario xeral está o meu partido detrás, porque o secretario xeral nos representa a todos, e ten ese sentido. Hai un sector do noso electorado que se moviliza máis durante as eleccións xerais. Bueno, pois queremos tamén leválos a votar, e eu creo que esa presencia pode ser interesante para eso. O de Ángel Gabilondo tiña unha explicación diferente, é un profesor universitario como son eu, era un acto de educación e me apeteceu traelo como ex-ministro de Educación, non tanto como político en activo, que non fixo ademais ese papel. Dixolle que non algún paracaidista? Me refiro, dixolle que non algunha persoa do PSOE que tiña interese en facer campaña aquí? Non paracaidista, pero teño que decir que houve persoas que se ofreceron e que lles dixen que encantado de estar con eles, pero que non era o momento para que viñeran aquí. E ademais, persoas que, me van a decir ustedes, van a pensar xa nos líos internos do PSOE, non ten nada que ver con isto, pois eran persoas da Federación Catalana que eu coñezo por motivos profesionais e que se me ofreceron a vir aquí e eu lle dixe, mira, que veñades a facer campaña en Galicia e introducir a cuestión catalana e isto distorsiona a campaña galega e eu sigo insistindo, intento evitar na medida do posible ese tipo de distorsións, veñan de onde veñan, aínda que sexan feitas coa mellor vontade do mundo e non quero que esas distorsións aparezan. Falando de distorsións, veña, quizáis o nome o apelido que máis tivo que escoitar, un dos que máis tivo que escoitar nesta campaña electoral, antes tamén no proceso de primarias. Falaba del vostede hai uns días deste xeito, imos recordar.
Eu teño con Abel unha relación de hai moitos anos porque eu fui un alumno del, non? E o coñezo desde a universidade, non? E entón temos unha relación xa desde aquela correcta, non? Quero dicir, a ver, non vou a presumir de ser un gran amigo de Abel Caballero porque nunca tuve unha relación moi intensa con él. Decía, non somos amigos. Recordando aquelo de Adenauer, de amigos, enemigos e compañeros de partido, onde estaría Caballero? A ver, eu intento ser franco nestas cousas, non? E o que intento decir é justamente eso. Hai unha relación política, intensa nos últimos anos, relativamente intensa nos últimos anos, pero nunca demos o paso de ir ao cine xuntos. Simplemente, hai outras persoas coas que teño unha relación personal moito máis próxima, non? Desde o expresidente Fernando González Laxo, o expresidente Touriño, por motivos diversos. Os dous formaron parte do meu departamento universitario, coincidimos con Fernando no foro, con Emilio coincido noutras cousas. Son relacións de outro tipo, non? Simplemente isto. Non hai que sacarlle nada máis. Incomódalle que se lle pregunte tanto por Abel Caballero? Non se me pregunta tanto. Non, pero tampouco me incomoda, pero non se me pregunta tanto, esa é a verdade. O sea, que vostede profesor universitario, a súa implicación, a de Caballero, na campaña, a lealdade á campaña, pasa do aprobado, ten nota? Eu creo que non ten demasiado sentido. Sorprende que estivo moitas veces en Vigo, vostede, señor Leiceaga, e sempre atopa algo que facer. Non, tamén coincidín con el, non é así. Ademais, eu creo que hai outra cousa que debemos respetar tamén, que é o peso dos candidatos nas campañas. E os candidatos teñen unha presencia moito máis destacada. E no caso de Vigo está o outro Abel, que é Abel Losada, que está facendo unha campaña conmigo, onde estivo esta mañán no Club Financiero. E non creo que ninguén dubide da proximidade de Abel Losada con Abel Caballero. Veña, imos facer un xogo, vale? Vostede é afeccionado ao deporte, voulle dar 3 deportes, algún os practica, o tenis, vale? O buceo, que tamén lle gusta, e a loita libre. Esta non sei se practica moito. E voulle dar 3 personaxes, vale? Pablo Iglesias, Beiras e Méndez Romeu, para que me elixa con quen faría cada deporte. Pois eu creo que con Méndez Romeu xogaría o tenis. O tenis? Con Beiras? Ten o buceo ou a loita libre? É moi complicado porque tampouco vexo a Beiras xeamos buceando, pero en todo caso, con Beiras buceo e con Pablo Iglesias loita libre. Por descarte. Por descarte. Lía hoxe, por certo, señor Leiceaga, na entrevista da Voz de Galicia, que o seu reto persoal pendente é cruzar o Atlántico nun veleiro, ni máis ni menos. Que se levaría nesa experiencia de facela? Pois levaríame libros, comida e agua abundante e un par de GPS que funcionasen ben. Pois ata aquí chegamos, casi ata aquí chegamos, porque temos un último vídeo, como sempre, Lois Balado interpretando a Xaquín Fernández Leiceaga coa súa linguaxe particular e o seu humor excelente. Imos velo. And now we come to the thrilling final episode of our radio drama, Old Seat Building. Off the record! Benvidos, amigos e amigas, presentámosles a Xaquín Fernández Leiceaga. Bueno, claro que sí, con confianza. Es que yo creo que será presidente de la Xunta. Bueno, vamos a intentar. Ele é o candidato que os socialistas elixiron para dar un novo pulo ao PSDG, co que o partido tratará de reconectar coa sociedade en xeral e coa mocidade en particular. Aí están as probas. De momento, o tema selfie teno dominado e, ademais, ten estilo, unha cosa moi importante, que visita unha fábrica de conservas con tanto flow, con tanto swag, que non desentonaría nunha rave ibicenca. Moito ollo tamén a súa destreza informática, que estánlle grabando os cámaras e alguén lle di. E é así, como supostamente escribe o ordenador Leiceaga. Perfecto. Só pedirlle un favor dende aquí, se chega a presidente, que el dicte e alguén escriba, porque senón o asunto vai estar complicado e vai sair a lei redactada por legislatura. E así, a esta velocidade, cando escoiten nos seus televisores. O presidente da Xunta, Xaquín Fernández Leiceaga, rematou hoxe de escribir a ordenador a primeira lei do novo goberno. Vostedes na súa casa estarán máis ou menos así.
Pero bueno, que a verdade é que esta quinta de socialistas algo teñen coa tecnoloxía porque non viamos tanta destreza e delicadeza cun dispositivo móvil como a que nos amosou Bugallo outro día. Zoupáballe, pero ben o teléfono mentres Leiceaga tiña algún problemiña na tarima xusto na parte máis épica do seu discurso. Unha Galicia audaz que voe para gañar o seu futuro. Moitas gracias. Aí houve penalti. Pero a verdade é que o candidato Leiceaga que lle puxeron difícil a campaña entre algún follón por aí con algunha agrupación... Bueno, mellor contalo cunha metáfora. Andan al acecho, pero una manada sobresale por encima de todas las demás. Es un caldero de carnívoros. ¿Quién sobrevivirá en el caldero? Planeta Carnívoro. Pero nada, que nada máis unha metáfora, que en realidade todo é peace and love. Yo te quiero. Gracias, Yo te alcalde. quiero. Pero bueno, que toca remar para darlle a voltas en quisas e que o PSDG, desta volta, non se lle callan... Epa, as siglas. And now we come to the thrilling final episode of our radio drama. Old Teach Building. Off the record! Xaquín Fernández Leiceaga, moitísima sorte, moitísimas grazas por acompañarnos esta noite, un placer. Gracias. Imos facer pausa publicitaria, enseguida voltamos para facer repaso do que deu de si esta campaña, aproximándonos xa case a recta final de cara ás eleccións do domingo. Voltamos enseguida.